Eu son Gabriel Mato Varela, máis conocido por Garceiras. Empezamos por aí, eu que sei. Recordo na cuenta que fomos cobrando ao Carmen pola primeira festa. Do ano non me recordo. Que teria eu aproximadamente, que sei, pois se tiña 12 anos, bem chegaba. E non sei se foron unhas 50 pesetas, en 3 días. Logo non falei ben. Despois sí que cobraban moito, pero daquela era moi pouquinho, pero unha vez un amigo noso que este ben lo conoce, supoño que te acordarás dele, que chamaban Pepe das Rachas. Sí, sí. Pois ese tamén quería aprender, pero non saleu gaiteiro ni nada deso. Entonces dixo que me había traer un punteiro. E trouxe un punteiro todo encordelado, que estaba roto, fendido logo. E por aí fomos empezando, eu guardei moitas vacas. Guardei máis vacas que... E lá iba tocando, pero despois un día dous-me por poñer un fol de carneiro, que eran os de algún día, non? Folos de carneiro. Entonces fixen un ronquiño pequeno, entrei máis meio mau, un ronco de sabujo, porque o sabujo ten sámago por dentro, xa iba furado. Entonces xa se trataba deso, que polo sabujo. A gaita tocaba igual como as outras, e ben afinadiña, que daquela xa afinaba ben. Un día estaba tocando eu no Prado, e vais a miña nai, que a única fonte que tiñamos era nun bolleiro. A única fonte, había que ir a auga ali. E viña a auga e dixo: "Larpeiro, non che dará vergonza". E a min porque me iba a dar vergonza. Así que... Eu fui máis veces tocar coas vacas, tocando no punteiro, hasta que aprendín. E depois tiña un compañero que tamén era criado de outro gaiteiro, pero xa era de San Salvador, metíase o río no medio, e xuntábamos os dous, un dun lado, outro do outro, e que me levo ali, dábamos de maravilla. Porque o outro tamén era bon gaiteiro, vamos, bon tocando punteiro, que de tocando a gaita nunca o conhecín. Que despois marchou para Pousadas e Saradalo, así, unha cousa desas. Ese dijo, armábamos un zafarrancho que nin os demos. Pejábamos de carajo. En cambio, despois había un veciño del, bueno, da mesma parroquia. E ese rimou con nós. Entonces ese se lle daba mellor que a nós, que era bon gaiteiro, por certo, que morreu na guerra. Tocando en Arzúa, me parece que foi a banda de Bermés, que é de Pontevedra, non? Bermés, a pé de Lalín. Pois díxonos o director dixo: "Gabriel, non podíamos facer un desfile xuntos". E dixenlle eu, dame unha nota. Hasta parece que dixen a nota polo nombre, porque preguntei como era a escala do saxofón. O saxofón era alto. E díxome que eu, sin embargo, tamén xa toquei algo tenor. E dixo: "Están ben. Ben tiñan que estar, porque as nosas gaitas andaban sempre ben". Entonces
empezamos a desfilar e dixemos, usted sí que sabe. A mí ninguén me aprendeu a escala, pero eu fui músico da música do Melliz. Tocaba o clarinete. Era un músico así de moito estudiar, que saber sabía pouco. Que tiña un grande oído, eso sí, pero eu toquei na Nova Estrella, na orquesta da Nova Estrella, que era do Zapateiro. A gaita había moitos que querían saber a ver se era tan fácil como lles parecía. E probaban, ainda non a daban inflado. E nós sempre trojamos as gaitas un pouquinho fuertes, non blandiñas, pois blandiñas non duraban nada as palletas. Entón sempre eran un pouquinho fuertes. De que facían as palletas? De cana de escoba, pero en cambio eu últimamente, como fabricaba nas gaitas tamén, un fabricante ruín, pero gaitas teño as vendidas, moitas. Últimamente pidías a Valencia, as gallas a Valencia. Por certo que tocaban ben. Pero as outras tamén tocaba. Ainda con eses mesmos, cando había unha escoba que tiña así moitas manchas, facía palletas e tocaban igual. Eso. O punteiro fixen de palo santo algo, pero pouco, porque eu non compraba nada. Eu fixeme no buxo, tuve un buxo aí que ainda me quedou aí, que precisamente veu un asturiano que me trouxo un que traballa ali no taller en riba de Rúa logo. Sabe, conócelo? Non. Que se chama... Parece-me que se chama Pepe, ou así. Dos moinhos, chamábase dos moinhos velhos. Sí, sei quen é. Sabes? As palletas fanas ben. Que en lugar de sentar ben con ela, mas vendín palletas a barrer. Pero xa hai unha... Eu nunca tuve a ferramenta que tuve, non. A miña ferramenta fixo-me a zardo con un veciño teu. Zardo con o velho. Xa sei, sí. Fixo-me a ser por outras de Pepe, era de Eduardo do Carpintero, que era tamén constructor de gaitas. Iso non o conocís. Mazarroco. Mazarroco, sí.
Pois ese prestoume a barrena para facer unha por alá. Pero, en cambio, dixenlle así algunha cousa de facela un pouco máis aberta ao fondo, porque houberon uns punteiros no exército que eu estuve de encargado da banda de gaitas do Regimiento de Infantería de Mérida. Pero eu fui un despois da guerra, porque eu son do 42. Empecé con 6 gaiteiros da miña quinta, 6 gaiteiros, e terminei con 22. Donde algunha gaita ainda a fixen eu. E se digo. Con un compás eu medía polo compás, os buratos. Por outro punteiro sacabo. Marcaba con compás desas, a medida que hoxe é de outra maneira. Este seibano conocino eu, hai moitos anos que o conozo, pero hoxe, que xa está jubilado, que é a miña quinta, fabrica moi ben. Son 3 irmãos. O que estaba facendo as gaitas en Barcelona, veu para a Coruña. Entón, atrás viñeron todos. E o pai, por agora o pai está sano, é da miña edad, pero pode traballar, porque ele traballa ben e quero dicir, nomás na afinación xa chega moito. Eso non desmallan. As gaitas deles son ben feitas, porque as gaitas son unhas putas. A mesma madeira, partela en 4 cachos. E 2 cachos tocan ben, outros 2 han tocar mal. Comparado a que dixen que venderan moitas, comparado con eles, non vendi ninguna. Non era que non tuveran carga, por exemplo, desto de que non tuveran carga para facelas, que é que por xunto nunca quixen facer, porque como eu sabía que tiña que afinar moi ben unha con outra, pois se levan as medidas moi ben. O fol Facía os de goma, si. De goma de pneumático. O rungón... é da mesma madeira que o punteiro? Si, si. Poderían que sea cambiada. Ven sempre alá. Fa e re. Por octava baixa. Tamén fixen unha de 3 roncos e louvou un rapaz que marchou para Cuba, que era sobrinho do practicante de Celestino. Que ainda parece que foi el que a pagou. Total, nada, que daquela era un regalo. Doume por montar, por facela, e daquela non é... Eu que iba a saber eu dos terroncos ni nada. Pero daqui sempre fun bastante experto. Entonces encarguei
un cae aquí que se chama na Fraja. O pai do bar Fraja e todo eso. Pois o pai encarguei un ronco. Eu trouxera un ronco do regimento que me deu, mandárame o comandante que se chamaba Don Félix, que escollese ali as madeiras que había para logo a cabalera para gaitas. Pero eu vin algún ronco pequeniño e dixen, pois por aquí vai pasar. Ese se pasou para un ronco e o outro fixo-mo Fraja. Dixenlle as medidas máis ou menos e fixo-mo el. E logo, despois de montada, a afinación que remeu. Ela non afinaba máis que do, mi, sol, do, que non eran esas notas, pero iso non é. Sei que eles iban tocando así, afinando, que a verdad, tocando en algunha procesión, por atrás salía un ruido que nin Dios, os roncos. Cubrían moito, Que era entre o ronco e a ronqueta. Precisamente os descubridores da ronqueta fomos nós, que nós empezamos a ir a Lugo e non había unha gaita con ronqueta. A ronqueta é que vai encima do lado. Vai tocando deste lado. Así de lá. Eso. Ronco. E a ronqueta e o ponteiro. En fin, pero eu sabía afinar desde que lle puxo nunca quise tocar máis sen ela. Gustaba porque era o tono meu do punteiro, que eu tocaba por baixo. Quer decir que facía a segunda voz. Si, eso cubría moito, claro. Metía un sonido bárbaro coas 4 gaitas. Chegamos a ser 7. E iban facendo 2 e nada máis. Que? Tu mira a segunda. Primeira e a segunda voz. E despois viña o señor do bombo, non? Ese petaba cando lle perdía. Don Félix para os pobres pedía moito. Gostaba de socorrelos, non? Entonces, eu xa teño levado zapatos vellos a un zoqueiro, mandado por ele.
é despois ilos buscar. Sendo que eu fun antes de gaiteiro, fun zoqueiro. Antes de gaiteiro non, porque desde que me casei por aí, desde que viñe licenciado, parece que aos 22 anos ou unha cousa, 21. E caseime. Entón, eu de que vou vivir eu? E puxeme a facer uns zocos. Facía os madeiros para os zapateiros, e máis clavaba o seu tamén. Así que... Cando empezaron ustedes cos garceiras, que iban 6 ou 7, non? 4 con ese que dixen antes que morrera na guerra. 4 con el. Iban a moitas festas nas que estaban ustedes solos ou... Daquela había de todo. Tiñamos unha aí, que ainda pasou agora hai pouco, en Santa Uxía, Santa Eufemia. Pois aí fomos moitos anos, moitos. Xa non había camiños para andar. É verdade, sabía que se levaba as bicicletas, que chegamos a levála, había que deixala secadas na carretera. E o resto metelo a andar. E trozar o monte ese todo, o monte ese de Villamore. A Vilamor, a Vilaurís. Sí, pero aí non che fomos moito. Pero iba para parte de Palas. E todo era andar. Pero logo, o que aventamos o coche, despois cobrábase para o coche, máis para nós. Que, desde logo, como cobrando éramos uns de número 1. Non é dicir que se cobraba como as orquestas, pero cobrábamos. O Eugenio, pensabas, o abuelo do Pepiño, Sí. pois plantou de serrari. Porque agora xa non vexo coño, xa para andar a pé dunha serra cos madeiros. E plantei, entón, dixe, pois o carallo, outro estudio máis. Empecé a facer nas gaitas. E nunca paguei moito buxo. E
E veo aquí un asturiano mandado polo que dixemos antes dos muiños vellos. Ah, sí, Pepe. Pepe. Veu ele máis veñaron os dous. Pedinlle 100.000 pesetas. A Mercedes pensou que dixe, se cadra por 15 xa o dá. E resulta que despois veu outro día, e o día que veu anduvo mirando coa navalla nas cabezas do buxo, a ver se era moi duro, a ver como estaba. O buxo estaba seco con Cristo. Bueno, a ver, a canto teño que dar? Usted xa o sabe, xa sabe, eu xa lle pedín 100. Dixo 80. Xa non falaste moi mal. E depois dixen eu, pois non vai ser a miña nin a de usted. 85. E 85 é tirando que levou no puntero. Que fai viaxes a Bilbao e ten coches postos para aí. E vengo a buscar aquí mesmo nun furgón deses grandes. Aí llenos de busto de carallo, para carrexalo. Había moito logo. Non era unha barbaridade, non. Pero un carro bon había, un carro bon. Un carro tamén depende de... Ainda había pouco tempo que comprara un que veo aquí, chamábase Don Salvador de Ordeiro, de Bamondi. E veo ele máis o caseiro, e o caseiro era quen falaba moito, pero falar deles valeu un peso. Resulta que xa lle daban ese, o maderista de Zas de Rei, como lle chama? Conoce ben teu pai. O que tiña o fogón. Si, que o ten. Non creo que me chame xa. Amador. Por di, vai dicindo que lle daba tanto como 25.000 pesetas. E dixen eu, pois, logo moito buxo é. Non, moito non é. Agora pusei no dir ver. E foron ver máis por gusto. Resulta que lle mandei 2.500. Dixen, non te vou dar máis nem menos, 2.500. E máis, traeron á casa que tiña un cabalo con carro. E trouxemo aquí á casa, non trouxo, despois non vou co cabalo, non sei porque non vou co cabalo. Trouxe un trator. Nos mesmos cartos. Non, pareceme unha respiña de terrellas máis. Non sei se daría as 500 pesetas máis para fazer as 3.000. E dicíame tantos cartos a regalar. Pois ese ainda marchou todo para Asturias. E ainda tiña máis eu aquí. E vendín-lhe a outra. E moi contento con iso.
ainda veu hai poucos días o moinho que despois do San Roque disse que virá hasta aquí para que me botara a gaita a tocar. Porque justamente que o pasa que sei que está un pouco fuerte, pero eso xa tuve sempre. Pero non é defecto das palletas. E pois é pallos automáticos e todo, que os fai el, que iso dalle ben. Ese que dicimos que chamamos moinho. Estou aquí na miña casa preparándome, e deixou-me preparada, está aí, levará algo de aire, pero como eu non vou soplar, eu non podo soplar xa. Xa non podo soplar xa, agora falta a costumbre, pero non podo. Non podo por unhas venas, non sei. E pois teño uns vigilantes de carallo. Tamén se non fora eso. Pero, Non ainda soplaba, non? pero non podo soplar, porque se non podes dar aos dedos, que carallo vas soplar? Para que soplas? Para o aire. Os concursos íbamos ben mirados. Primeiro daba eu todo o que podía, pero despois íbamos sempre un do maestro, para que nos mirase a ver que falta levábamos. Cada vez de levar falta levábamos sobras. Temos 3 primeiros en Lugo, parece que son 3 primeiros en Ourense, e 3 primeiros en Vigo, e sacamos o primeiro máis o segundo, porque como tiña gaiteiros, levaba 2 grupos. Entón, sacar 2 premios. Era de 3. Os grupos eran de 3. Era de 3 solos. Pero ben tiñamos que ir. Para iso que dicíamos, se non en todos os sitios, nun sitio podías ter algún amigo, pero noutro non tiñas nada. Que temos nós en Ourense, nin que temos en Vigo. Tiñamos gaiteiros ali, gaiteiros que se tiñan por moi bons, pero como tempo levaron todos pau. Ainda conozo a Foxo que fomos a un concurso ao Pueblo Español, perdón, que se chama así, Pueblo Español de Barcelona. Pois fomos ali a un concurso. Ainda non sei se estará por aí unha copa. Que nos deron unha copa despois. Sí, maio de 1975. Segundo premio concurso de gaitas. E levaron o primeiro porque tocou o Fuxo e estaba ali, que era cando fabricaba gaitas, ou fabricante tiño a parte. Pero estaba ele fundando a banda de gaitas de Barcelona, Xestas, ou todas as xestas. Pois ali tocou o Fuxo cos montes do Lugo. Cos montes do Lugo demos-nos e terminamos por ser moi amigos. Pero cando nos vieron os concursos, xa están aí as carteiras. Carai. En primeiro, como le podemos, de primeiro día, primeiro non había que nos quitar. Levámonos en todos os sitios. Primeiro, podemos dicir, logo moi ben faciadas. Pois se non fixéramos ben, non mudaban a carallo. Pois sí, pois os montes, ao vernos a nós, xa parecemos que non tocaban a gusto. Non era o que valía o premio. Dábache festas, caralho. Cando veu o primeiro disco, contar que superas, aí están. Nós xa sabíamos que éramos nós, pero gostáballe todo isto. Decían os amigos, dixose, que os comodamos a facer que os comodemos. Xa son vos, que saben a música que non sabemos, se non había que non volvera. Non é que parecía que as nosas gaitas tiñan outra gracia. Tiñan outra gracia, tocaban moito máis fuerte, que eso dixo Foxo, dixo, como lle chama, o da Coruñón, que ten unha filla gaiteira. Por certo que é boa.
Eu digo a verdade que foxe moito gaiteiro de Cristo. Ele tamén o dixo unha vez por min, de Cardeiras é moito gaiteiro. Pero eu non quero dizer en plan que... Pero sacou moi bons... Sacou boas bandas de gaitas do que nunca houve. Do que nunca houve, porque nunca casou. Bandas de gaitas. Total, a mellor tres gaiteiros. Gaita, bombo e tambor e listo. Terá cousas, porque xa me teñen dito moitos. Por exemplo, non sei se era Seibane, o que non lle gustaba iso. Por aí houve cousas no periódico que se vían en conto de Foxo, pero Foxo venceu sempre. Ten estado aquí na miña casa, quitou fotos por aí, as fotos que tiña eu por aí. Vou-lhes pedir perdón por unha cousa. Que tenho que tomar un vaso de leite. Ah, sin problema. Non, un leite logo tomo. É frío logo tomo. Foxo, esa é a vida dele. A mí gusta-me, mas nosotros, vou xa dicir, nosotros sempre anduvemos tamén con tamboriles e pialas de plástico, non de carneiro, porque rompíanche. Entón, desde que vieron as de plástico, pois teño xo dous tambores de plástico. E non me sonan como os del, porque non teño nada, pero tampouco non me interesa que sonan así. O que dicía, mellor vías nunha festa, unha gaita, un bombo e un tambor. Non máis. Bueno, aí hai máis dunha gaita. Nosotros sí, nosotros sempre fomos os mellorascos. Sempre unha máis, polo menos na primeira. Porque a segunda sempre vence máis. É sonido máis fuerte. Sale dese de... non sei como dicir.
teño torneado moitos pasamanos, os catalás. Os catalás empezaron a traer desde que eu parei, empezaron a traer do automático, non sabes? Que agora venlle todo feito de automático. Pero, unha vez, o meu sobrinho Luís, que vive nas Cazallas, que foi a Buenos Aires por radiotrónica. Ainda veo hora de... Veo para San José, logo. De momento, parece que non volve. Creo que non mora. Podes contar o conto de Luís? De que se puxo ao torno? Porque isto faise de calquera maneira, de calquera falla tal. E ele puxo ao torno, dixo, me cago, calquera falla isto. No, é poñerse nun pau, un pau, por exemplo, de 15 centímetros de gordo. Ese tornieno eu aí, que lle tengo que poñerlle ao torno uns soportes así, asegurando, porque mentre non o arredondabas bailaba que nin Dios. Despois, hostias. Fomos tocar a un sitio que se chama como Alón cerca de Sobrado. Non me acordo moi ben. Cerca do Sobrado. Sí. Cerca do Sobrado non peixo. A A Carelle. a Carelle non, que nem nunca fomos. Fomos unha vez. Era onde había tantos queixos de poxo e todo, Grixalba. Grixalba. É Grixalba, sí. Saleu un que andaba cun camión de becerros, non me acordo xa como se chama, e é de Pousada. E dixo, Jardeiras, tócame unha muñeira para este señor que quero bailar. Ela máis unha muller que non era nada, a muller non era nada dela, pero era unha bailadora. E puxo-me a tocar a muñeira, e xa non lle toquei moi pequeniña. E despois da muñeira, para iso, unha jota. E na jota caeu redondo morto. Sí, que despois de buscar unha forma de... Cando andeu ali un cura dixo, pois hai que mirar de sacalo, porque estropeaba a festa. E levarlo como se fora vivo, pero iba ben morto. Pois dando unhas voltas, antes bailando dábanse moitas voltas, máis voltas que puntos. Pois caeu morto. E tiña por aí uns 70 anos. Pero por ter os 70 anos podía bailar. Teño máis música que dun día fan. Pero levaronme daqui, que tiña posta ali aquela estantería
E levaram-me daqui, están por riba, que ademais teño moita música. Teño música de todos os gaiteiros. Porque cando había a xunta dos gaiteiros en Ortigueira, eu tamén iba a ela. Hai un rapaz de Tocas que tamén, que é un gaiteiro cojonudo. Toca ben, toca ben. É? Toca ben, o rapaz toca ben. Vai, se toca ben. E ben mirar aquí a música. Pero dixo-me amigos que dixo que se lle darei eu. Amigos ten, o que teño eu ten amigos. Pero o que me levaron a min son a que tiña aí como archivada. Levaron a rapazes para arriba, non sei onde está. Ademais, viña posta polo garrote, e cos seus fíos, así. Tocaba eu coa a comparsita, caralho, que me leva demos, non tocaba. Contar que me acordara das pezas, acordábame nos tempos esos de tocar e non me facía falta que me estuvera dicindo ninguén o que iba a facer. Que me acordaba eu, ainda ben non quería, xa digo, empezaba sempre, chegar diante de novo, dabais unha nota antes, e depois empezábamos, agora, pós tangos non. Tangos tocaba eu por entuxo. Música nosa non temos. Temos unha muñeira que Don Pastor, Sí, o mestre. pensabas que tocaba, non sei se te acordarás ti, e o máis Don Alberto, tocaban ali no Alongos coas guitarras. E tocou un e eu dixenlle, volveme a repetir. Amigo, non se repite máis. Pero cada vez que tocou, porque case tocaban sempre cando todas as, non tiñan tanto repertorio como nós, pero tocaban moi ben coas guitarras. E un día, estivemos nos tocando por día de San Antonio, e dixenlle o Don Pastori, e moi tocar a súa pieza. E resulta que tocámola
E dixo ele, non lle chames miña, chámalle túa. Dixo, a del non era, pero faceríamos algunha cousa da del, pero outras cousas distintas. E dixo, non a desfagas, e chámalle túa. E depois poñámosla nos discos gravada, poñámosla Muñeira de Jardiras. E eu lembro que leva. Diz que non gravamos máis que un. Que tal quedou contento co... Gustábamos máis en primeiro que agora. Hai algunhas cousas que as facían como podían, pero daba as por pasadas, porque agora xa está. Nosotros daquela, todo o que gravamos, todo foi do oído. Fomos a Vigo. Viñeron de Madrid, Belter, Casa Belter. Non sei como me acordei agora, pero... Temos no bar Mellice, no bar Garceiras, que agora é un bar que é dun primo meu. E puxo jamonería Garceiras. E deille unhas fotos, precisamente a forra dos discos, nesa, e tenme ela que nunca lle pedín, nin tampouco me dou, que dixo que me había facer unha máis grande como a que teñen ali, que foi para poñer no bar. Como se trataba todo de garceiradas. Pero teño aí, hai cintas.
E daí pouco pararon de vir a comprar gaitas. Que ainda teño polo menos 10 ou 12 gaitas torneadas, pero por falta de fol e de vestido e de ter que soplar como non podo, buxutiño a traballaba. Cando parei de traballar nas gaitas, fixen mangos para martillos. Tiña aí un pouco freixo e veña facer mangos para martillos, para machetas e hasta para trenchas e para todo. Que sempre fan falta. Quedan aí feitos.